Imos dar paso aos premios do concurso realizados no mes da ciencia. Un forte aplauso. Primeiro premio a mellor fotografía de infantil, quinto A, 4 anos. Un aplauso. Primeiro premio a mellor fotografía de
anos. Están aquí algúns membros da Asociación Avanzar para facer a entrega dos premios do concurso de redacción. Pedimos un forte aplauso para eles e escoitamos atentamente o nome dos gañadores. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Moitas gracias aos nenos que sempre colaboran con nós. Este ano vamos a entregar 2 premios aos pequeniños e 2 aos maiores. Gracias a todos, estaban todos moi ben, pero darllos a todos non podemos, vale? Bueno, mandamosvos un biquiño moi forte desde a Asociación Avanzar. Feliz ano novo para todos e que os reis vos traigan moitísimos regalos, vale? Queríamos que subira aquí con nós Paula Bustelo Almeida e Joel, non sei que máis puxo Joel. Ahora dos maiores, a ver, temos que dar a volta. Carla Abal Castro. Ela vai nos a ler o que escribeu para todos, vale? Érase unha vez 3 amigas que se chamaban Andrea, Martina e Uxía. Martina e Uxía tiñan un problema. Era que non podían camiñar e tiñan que utilizar cadeira de rodas. A Andrea dáballe igual que tivese ese problema, porque eran as súas mellores amigas. Ela sentíase especial por ter unhas amigas diferentes ca ela. Andrea axudáballe cando tiñan dúbidas nos exercicios e sempre estudaban xuntas. Pero o único problema que tiñan é que non podían xogar todas xuntas no mesmo parque, pois que o parque non estaba adaptado para as súas mellores amigas. Así que foron a comentarlo ao señor alcalde, pero el díxolles que non podía facer nada, que non había diñeiro para facer novas obras. As 3 reuniron a todos os nenos da vila para que venderan cousas, rosquillas, galletas, camisetas e así reunir os cartos suficientes para adaptar o parque a todos os nenos e nenas, sen ter que discriminar a ningún polos seus problemas. Un día chegaron a conseguir o seu propósito final, xuntaron os cartos suficientes, adaptaron todo o parque e agora as 3 amigas xogan xuntas todos os días e páxano genial. Gracias. Carmen, Joel, este dibuixo fixéchemolo ti? Sí, enséñalo a todos, que bonito foi. Enséñalo, así. Aí. No, un biquiño, un regalo para ti. Un regalo para ti. Bueno, y ahora otro mayor es Paulo Fontán Fernández. Paula, perdón. Paula, tú eras cosa.
na vida. Era exitoso no meu traballo, xa que era un alabado boxeador. Adoraba facer deporte, pero sobre todo, adoraba ir na miña moto. Sí, adoraba. Todo iso cambiou aquel día. Era un día chuvioso, ía de camiño a casa, pero, de repente, fíxose de noite. Por un momento apartei a miña vista da estrada, e iso é o que máis lamento. Por culpa daquele erro, perdín as miñas pernas. Día a día custábame máis seguir adiante e decateime de que estaba caindo nunha depresión. Por culpa daquele fatídico día, deixei o meu querido traballo que me gañaba a vida. Ía camiñando pola rúa e a xente preguntábame que fora daquel boxeador, o que non tiña medo de a nada e nunca tiraba a toalla. E eu sempre lle respondía que cando perdín as pernas, perdín a vontade. Entón, acordeime do campeonato que me propuxeron antes do acontecido. Aquela noite, armeime de valor e decidín ir ao campeonato. Cando cheguei, leveime unha grata sorpresa. Todos os meus familiares e amigos que me axudaron cando eu máis o necesitaba se atopaban ali. Recorrí o estadio cos meus ollos e pareime ao ver ao meu rival e vi nel aquel ídolo que eu adoraba dende pequeniño. Decateime de que el padecía a mesma discapacidade que min. El estivo loitando todo este tempo. Se el seguiu adiante, por que non ia poderlo facelo eu? Ser discapacitado non impide lograr os teus soños, lograr as cousas que pensaste que nunca poderías lograr. Ser discapacitado non impide poñerlle freno ás túas metas. Se estiveres no seu lugar, xa verías as cousas de outro modo. Pero, coa axuda de todos, podemos lograr que esas persoas consigan o imposible, porque todo o que nos fai diferentes nos fai a veces especiais. E sempre hai formas de aproveitar os dons. Bueno, pues nos aquí acabamos. Moitas gracias a todos. E gracias aos nenos que sempre colaboran. Gracias. Con moita pena temos que rematar aquí a primeira parte do festival. Se vos gustou, esperade ás 12:05 que continuará a festa. Agora